Esta é a nova Neobull, a V3, a última versión desta marca francesa de mochilas, que si se caracteriza por algo é por facer mochilas super sinxelas, moi intuitivas, feitas en tea fular e que nos van valer neste caso dende o nacemento, vale? Fixadevos como evoluciona o panel, este é o panel no seu máximo longo e no seu máximo ancho. E o que vou facer é reducir o panel ao tope. Esta reducción de panel axuda a dar o tamaño que necesita o bebé, de acordo? Pero además tamén nos vai axudar a bascular, non tanto a bascular como a manter o xeonllo no seu sitio, vale? Xeonllo arriba, culete abaixo. Fixadevos a diferencia do máis longo ao máis cortiño, vale? Ademais de axustar en altura, o panel axusta tamén no ancho. Neste caso, cun sistema moi sinxelo, simplemente o que facemos é correr a tea pola cinturilla da mochila. Fixadevos. Nada máis deste xeito. Esta é ademais unha mochila que imos poder empregar dende o nacemento porque o tirante ven directamente á cintura, non ven a metade do panel, de forma que non imos modificar a curva da espalda do bebé recén nacido. Bueno, antes de colocar o bebé asegurámonos de que máis ou menos os tirantes están simétricos, de acordo? E para iso o casi o máis sinxelo é mirar correas. Se as correas están máis ou menos igual de longas, pois quere dicir que os tirantes están simétricos. E o mesmo na traseira. Fixadevos que este peche traseiro, que despois pechará na nosa espalda, podemos desplazalo polos tirantes. Pois buscaremos que estea máis ou menos no mesmo punto, tomando, por exemplo, como referencia estes peches, de acordo? Agora sí, collemos o bebé. Se esta é a vosa primeira mochila e o primeiro contacto que tedes cun portabebés, tomadeo con calma, vale? Empregade un espello, poñedevos diante dun espello, co voso bebé, nun momento que estea tranquilo, que xa comera, que teña o cueiro limpo, que non estea nervioso. E se está nervioso, bueno, pois tranquilizámolo un pouquiño, simplemente cun lixeiro movimento, con ese movimento que vos sabedes que a él ou a ela lle gusta e que o tranquiliza. Sen presa, de acordo? Imoslle dar ao bebé o tempo que necesita. E mentras o facemos, si nos vamos asegurando de que o bebé tenga postura, a súa postura natural, de xeonllo alto, culete baixo, espalda redondeada. A mochila simplemente vai acompañar esa postura natural, de acordo? Neste caso, colocamos o culete máis ou menos na metade da cintura, non moi arriba, senón montado para axudar a bascular a súa pelvis e pouquiño a pouco subimos o panel por todas as súas costas e asegurámonos de que o panel lle cubre ben dende unha corva, o sea, dende a parte traseira do xeonllo ata a outra corva. Unha vez aí, fixadevos que eu xa podo soltar o bebé. O bebé está suxeito, vale? Vou afloxar un pouquiño máis o tirante para que vexades que, mirad, o tirante simplemente o afloxo tirando aí, para que teñamos máis esa sensación de mochila holgada. E aí, de acordo? Bueno, dende aquí sí que teño a sensación de que o bebé non está suxeito, vale? Entón o que fago é agarro tirantes e vou pechar. Este peche permite que os tirantes se manteñan no seu sitio, vale? Ahora, fixadevos que o levo pegado á nuca, non é un bo sitio para levar ese peche, porque a pouquiño que pese o voso bebé vades notar moito que o peso se carga aí, de acordo? Así que, aínda que agora está neste punto, fixadevos, o bebé está solto completamente, teño que tensar, e tenso dende as correas traseiras.
Esta é unha mochila super sinxela. Se queredes unha mochila sinxeliña, seguramente sexa a máis sinxela do mercado. En mochila, de acordo? Todas teñen a súa curviña de aprendizaxe, pero esta é unha mochila moi doada, vale? Porque solamente ten este punto de axuste para o porteador. Fixadevos agora como xa este peche traseiro me baixa a altura do omoplato e estou pois máis a gusto, moito máis a gusto. Sei que a mochila está ben colocada porque lle podo dar un bico ao meu bebé e se me inclino cara adiante, o bebé non se separa do meu peito. Así que todo está correcto.